Ola, bos días a todos e a todas. Esta é a primeira vez que podo dirixirme a todos vós por este medio virtual dando os bos días. Polo tanto, espero e desexo que todos estedes con moito ánimo, que estedes ben e con moitas ganas de ir retomando pouco a pouco o ritmo de vida que tiñamos antes. Seguro que xa vai ser así, xa veredes. Estamos no mes de maio, hoxe é día 14, mes de María, mes de María Auxiliadora, como nos lle chamamos no colexio, e precisamente de iso vos quería falar hoxe. Vos quería contar unha historia que lle pasou a Don Bosco relacionado con María Auxiliadora. Unha das moitas ocasións nas que Don Bosco estaba necesitado de cartos, porque os poucos cartos que tiña e que ia conseguindo os adicaba aos seus rapaces, pois dirixiuse a María Auxiliadora para que lle axudara a conseguir cartos. Díxolle que el intentaba sempre ser bo, que intentaba levar a cabo os desexos da Virxen, se nesta ocasión, unha vez máis, ela lle podía axudar. Sin dicir nada, levantouse e dirixiuse á casa de un palacio, a un pazo dun señor moi rico, moi importante, naquel momento en Turín. Era un señor que tiña moitos cartos, moitas posesións, pero que levaba 3 anos moi enfermo na cama, cunhas dores terribles e que non o deixaban case levantar da cama. Don Bosco chamou ao timbre, entrou, atopouse co señor e lle preguntou que se seguía igual de mal e cos mesmos dores ca sempre. O señor lle dixo que sí. Entón, Don Bosco lle dixo, pois ánimo, levántese, porque hoxe creo que vai estar moito mellor ou prácticamente curado. O señor non acababa de crelo, pero Don Bosco lle dixo, levántese, vístase e xa verá como está curado. Efectivamente, o señor empezouse a mover, sen dores, pudo levantarse, pudo vestirse, pudo ir ao banco para sacar cartos, os cartos que necesitaba Don Bosco para a construcción desa igrexa que quería facer de María Auxiliadora. Pois hasta aquí o conto, a pequena historia que lle pasou a Don Bosco relacionado con María Auxiliadora, unha das moitas. Desexo que nos vexamos pronto e antes de rematar estes bos días temos que felicitar a alguén hoxe que está de aniversario. Hoxe, día 14 de maio, está de cumpleanos a nosa compañeira Vicky, a titora estupenda de primeiro. Vicky, moitas felicidades. E para todas e para todos, moi bons días. María está pasando por aquí. María está pasando por aquí.